estaban glosando ahora aí no pasillo o ben que sonaba a gaita un tenor de Lucus, de algúns que exercíamos de castrexos. Bueno, vamos ca semana. Quería presentarles dos argumentos informativos. O primeiro deles ten que ver cun anuncio feito polo Goberno do Partido Socialista que anuncia a fin das peaxes na AP7 e na AP2 no remate da súa concesión que está prevista entre os anos 2019 e 2021. Dende Marea queremos saudar, en primeiro lugar, a nova política do PSOE en relación ás concesións das autopistas e convidámolos a facer o mesmo en Galicia e, ademais, coa mesma rapidez. Neste sentido, desde Marea reclamamos xa anteriormente e volvemos a facelo de novo e o propio sábado no Consello das Mareas volvemos a ratificar o noso compromiso con Galicia en materia de infraestructuras no seguinte sentido. En primeiro lugar, como saben, nos reclamamos insistentemente desde hai tempo, desde o inicio da legislatura, a transferencia da AP9 a Galicia. Saben que o fixemos tanto no Parlamento galego como nas Cortes do Estado, incluso levando o tema hasta o final cando o Partido Popular vetou na mesa do Parlamento do Congreso o debate en pleno por vía do artigo 134. Nos seguimos hasta o final e presentamos un recurso de amparo ante o Tribunal Constitucional. Por lo tanto, está acreditado que somos a forza política galega que estuvo hasta o final instando o debate para a transferencia da AP9. Ben, xa anunciamos o sábado que Marea levará no seguinte período de sesións de novo o debate sobre a necesidade de transferencia inmediata da AP9 a Galicia. Pero que, ademais, en Marea é a única forza política galega, que ten reclamado unha AP9 libre de peaxes. Ben, xa explicamos, ademais, no seu momento de onde íbamos a sacar os cartos. Como vostedes saben, a Lei de Estradas do Estado do ano 2015 prevé a construción da A57, que é unha autovía que discurrirá en paralelo á AP9 a menos de 10 km de distancia entre a Coruña e Porriño. Ben, pois nos consideramos que o que ten que facer o Goberno do Estado é destinar todos os fondos previstos para a construción da A57, que xa comezou, por certo, en varios tramos, entre eles a mal chamada circunvalación de Pontevedra. Todos eses cartos deberían ser destinados precisamente ao rescate da AP9. Nos o que queremos é rescatar a concesión antes de tempo, facelo de maneira inmediata e con cargo a ese diñeiro, tal e como fixo os cálculos en Marea de aproximadamente 1.200 millóns que van a ser destinados á construción da A57 son cantidade de sobra para poder levar a cabo un rescate inmediato da concesión actual da AP9, que ademais nos daría con ese mesmo diñeiro a posibilidade de mantemento nos próximos 25 anos. Rescatar autoestradas non é algo novo, é algo que xa fixo o Partido Popular, por exemplo, coas radías madrileñas nunha situación moito peor que a que nos estábamos avanzando. Primeiro, porque non se sabía de onde iban a salir os cartos e segundo, porque o estado da concesión era calamitoso. Nin unha cousa nin a outra sucede no caso da AP9. Agardamos, polo tanto, que o novo goberno teña non só a mesma sensibilidade cunha autopista galega que cas autopistas catalás, sino que, ademais, lle veña a sensibilidade coa mesma inmediatez que lle veu no caso destas dúas autopistas que acabo de comentar. O segundo argumento informativo ten que ver co desenvolvemento do pleno desta semana e é que para en Marea unha cousa é clara: o Partido Popular non pode seguir amordazando o Parlamento durante o tempo que dura o casting á presidencia do partido condenado por corrupción, do Partido Popular. A decisión da mesa da semana pasada de non apercibir as antalices e non facerlle recordatorio de cal son as súas funcións pola mala, pola partidaria, pola inequitativa forma de presidir o Parlamento durante as sesións de pleno, avanza xa para esta semana un novo pleno con novas restriccións á liberdade de expresión parlamentaria que desde a oposición non imos consentir. A cidadanía ten dereito a que a Cámara Galega debata as cuestións que lle interesan a xente e, polo tanto, non podemos admitir ser o único Parlamento de Europa onde non se poda falar da corrupción do Partido Popular. Dicimos de Europa porque en ninguna outra Cámara Autonómica, ni no Congreso dos Diputados, ni no Senado, se vetou a expresión de Partido Popular condenado por corrupción nos términos nos que se refire a sentencia Gürtel. No Parlamento Europeo se pode falar deste tema. O único sitio onde non se pode falar é no Parlamento de Galicia. E todo isto sin que a mesa da Cámara tome ningunha medida para evitalo.
Non imos consentir, polo tanto, un trato desigual, arbitrario, partidario e de amiguismo propiciado por un propio Santalices máis ocupado de utilizar a presidencia do propio Parlamento para defender os seus amigos, e iso tamén o puideron contemplar a semana pasada, a forma absolutamente inapropiada, por decir un adxetivo suave, que utilizou a presidencia para defender o seu amigo Baltar, fronte a uns feitos que son coñecidos por todos e que nos denunciamos continuamente, actitudes que son inaceptables en política, como é o caso do coñecido acoso sexual, e iso é algo que, polo tanto, non estamos dispostos a tolerar. Ben, outro día o presidente da Xunta falaba de necesidades e de xente necesitada. Miren, do que está necesitado o Parlamento galego é de máis democracia e de menos mordaza. Polo tanto, En Marea está disposta a dispensar toda a liberdade necesaria para poder cumprir cas funcións que democráticamente temos encomendadas no Parlamento. Hai un problema, e é que o nivel de normalidade con que o Partido Popular trata as institucións para o seu uso particular é a que lles permite dirixir así o Parlamento e a que lle permite, por exemplo, a Termo Martín, que, como saben vostedes, acaba de ser ratificada no Tribunal Supremo a condena a súa empresa na vía administrativa por traficar con vivenda protegida, establecendo sobreprecios que lle costaron ás familias humildes e traballadoras de Vigo, do barrio de Navia, nada máis e nada menos que 1,2 millóns de euros, seguir no seu posto de alcalde como se nada tivese acontecido. E todo porque veu a pontificar Feijóo que, se fora votado nas urnas, eso lavaba todo. Esta é a renovación do Partido Popular que avanza o aínda presidente da Xunta Núñez Feijóo. Se o avalan as urnas, dá igual que se trafique con un ben fundamental. Se o avalan as urnas, dá igual que se trafique con vivendas de familias traballadoras, de xente que traballa, e esa xente sí que traballa para acceder a un ben básico como a vivenda. Un alcalde, por lo tanto, condenado en vía administrativa por traficar con vivenda de protección oficial, estafando máis de 1 millón de euros a familias humildes e traballadoras de Vigo, ten o visto e prace do candidato a presidir o Partido Popular da Renovación, o Partido Popular do Merlo Branco. Aí lles vai o Merlo Branco. Este mesmo Feijóo, ademais, que promoveu durante o ano pasado o tráfico de alcaldías mediante mocións de censura pagadas con cartos públicos en obras, é o mesmo que agora ampara o tráfico con vivendas de protección oficial. Con razón, Santalices no Parlamento se comporta así. Pois ben, nós non imos consentir nin que se empreguen as institucións de Galicia en beneficio particular, nin que se utilice o Partido Popular e que se utilice o propio Parlamento de Galicia como escaparate das pretensións de Núñez Feijóo. Galicia precisa unha xunta que goberne, un goberno que actúe en favor das súas maiorías sociais e un Parlamento que poda debater iniciativas con liberdade sin mordazas que o fagan beneficio do seu país. Ben, por esta razón, se isto persiste, En Marea xa lles avisa que endurecerá as súas accións en defensa da liberdade de expresión e contra a mordaza institucional. Sabemos que é moi probable que se produza este endurecemento do amordazamento da liberdade de expresión hasta que, polo menos, se produza a designación do novo presidente do Partido Popular, e xa lles decimos que nos non imos tolerar isto, levaremos isto ás últimas consecuencias, incluso ás últimas instancias xudiciais, se preciso fose. Se queren formular algunha pregunta. Quería saber como interpretan vostedes as dudas do presidente da Xunta sobre o seu futuro. Levamos varios días con Feijóo prácticamente sin agenda pública sopesando que vai a facer. Ben, o silencio de Núñez Feijóo nos preocupa, pero non por el. O seu silencio neste momento está preocupado por si mesmo, pola súa propia imaxe, por como proxectar o seu futuro e a súa carreira política, e o problema de Núñez Feijóo é o seu silencio nos últimos 2 anos. Ese foi o silencio que nos preocupou como En Marea, pero que nos preocupou como galegos e galegas. Mentre se debatía de financiamento, Feijóo estaba en silencio. Mentre se debatía de infraestructuras, Feijóo estaba en silencio. Mentre se debatía da P9, Feijóo estaba en silencio. Mentre se debatía sobre o futuro corredor atlántico ferroviario, Feijóo estaba en silencio. Mentre a sangría demográfica está estragando o país, Feijóo seguía en silencio. Eses silencios
son os que a nos preocuparon. Que agora sigue en silencio, pois, home, nos parece preocupante. Hoxe mesmo acabamos de coñecer esta noticia de que o Partido Socialista, o Goberno, neste caso, ante o fin das concesións da AP7 e da AP2, levará a cabo a reintegración para o público, quedarán liberadas de peaxe máis tardar no ano 2021. Nos preocupa o silencio de Feijóo ante isto. Nos acabamos de explicar aquí, neste mesmo momento, que nos queremos para a AP9 non o mesmo trato, a mesma sensibilidade e a mesma celeridade. E, polo tanto, o que non entendemos é o silencio de Feijóo ante os intereses de Galicia. Isto que vemos é unha posta en escena. Se acompaña o silencio de Núñez Feijóo co amordazamento de Santalices no Parlamento. Ninguén pode falar mal nin do Partido Popular nin do que fixo mal durante estes anos Núñez Feijóo. Gardar silencio durante estes 2 anos tamén foi equivocarse, porque era o momento de falar en defensa dos intereses de Galicia. E en vez de falar, gardou silencio. E iso é obrar mal, como gobernante. Moi ben, pois moitas gracias pola súa atención.